O Cidade de Ribeira está a confeccionar o seu novo equipo para regresar á preferente. Os riberenses anunciaron as súas primeiras fichaxes e renovacións de cara á vindeira campaña. A campaña 2025-2026 non rematou da forma desexada para o Cidade de Ribeira, que nas últimas xornadas da competición confirmou o seu descenso da preferente á primeira futgal. O equipo directivo traballa dende aquela na confección dun novo equipo co que pelexar por acadar de novo o ascenso, e xa se foron anunciando os primeiros nomes que vestirán o branquiazul. A primeira fichaxe en anunciarse foi a de Eloi Rivas, que regresa a Fieiteira. Trátase dun xogador que xa sabe o que defender a elástica do Cidade de Ribeira e que se une a este novo proxecto. Seguirán no barco Anxo e Fer, xogadores que sempre deixan todo no verde ao defender o escudo e continuarán vestindo de branquiazul na 26-27. Tamén regresa Pablo, formou parte do equipo que conseguiu o ascenso e regresa para levar o Cidade de Ribeira o máis alto posible, logo dunha temporada onde xogador e club camiñaron separados. O club tamén anunciou a renovación de Felipe e Madiop, os que definen como imprescindibles e como referentes dentro e fora do campo. Outro xogador que regresa a disciplina é Avi e únese ao proxecto Jonathan Fernández como coordinador deportivo do club, que segue a traballar para dar forma ao equipo que competirá a vindeira campaña na primeira futgal. O próximo venres 10 de xullo o Cidade de Ribeira terá a súa asemblea de socios, na que se tratará, entre outras cuestións, o estado das contas.